A Valedora do Pobo admite a trámite unha reclamación dunha comerciante do Carballiño a quen lle denegaron a axuda polo coronavirus debido a que reside en San Amaro. As axudas derivadas do coronavirus seguen traendo polémica aínda despois de que xa se entregarán a 150 autónomos e traballadores. A pasada semana a formación de Espazo Común amosaba a súa inquedanza porque quedaran fora comerciantes por razón que non consideraban xustas. Un destes casos é o de Sandra Fernández, propietaria do Centro de Estética O Espello da Moura. Asegura que a súa petición foi denegada na segunda lista e considera que houbo falla de transparencia no procedemento, xa que cando pediu unha xustificación desa decisión non atopou colgadas na páxina web do Concello nin as bases o completo da solicitude nin os listados de admisión. O seu caso foi admitido pola Valedora do Pobo, que xa pediu información ao Concello sobre esta reclamación. Pois nada, o meu procedimento foi que, enterome de que van a dar axudas, desde que empezou todo este tema de coronavirus e todo, que van dar axudas aos negocios locais. A miña gestoría díceme, salen estas axudas, hai que tramitalas, Entón, tramitan a axuda, pasan todos os meses, e eu, creo que foi a principios de decembro, chega ás miñas maus unha segunda lista. Entón, poñome a mirar esa lista na que non son beneficiaria desa lista. Entón, puxenme a mirar na página web do Concello, porque iso ten que estar todo publicado por lei de transparencia, e poñome a ver, encontrome con nada. O sea, non hai nada publicado, non están as bases publicadas, non están as listas de admitidos, as listas de denegados, de que por que se che denega, os recursos onde poder recurrir. Entón, eu ante esta situación, non hai ningunha maneira de decir que pasa aquí. Entón, chamamos ao Ayuntamiento para preguntar, se sale unha lista, unha segunda lista, ten que haber unha primeira. Entón, eu poñome en contacto, preguntamos por esa primeira lista, e dícenme que non a publican na páxina porque pesa. Entón, eu antes a resposta é que eso non... En fin, que vou dicir? E isto dixo yo un día, falando cunha amiga miña que é asesora xurídica, comento yo o tema e díxome, isto pono en conhecemento do Valedor do Pobo porque para que tome medidas no asunto. E así o fixen. Escribín yo ao Valedor do Pobo dándolle conta desta situación para que tomara medidas. Escribín un día, aos 4 días respondéronme dicíndome que a miña queixa era admitida e que tomaban as cousas oportunas contra o Concello, dándolle X días para explicar todo e dar toda a información para que todo o mundo o podamos ver. E iso foi a miña queixa. Eu, despois de facer a miña queixa, eu entérome extraoficialmente, porque aquí oficialmente non notifican de nada, que non están dando axudas por non estar empadronado dentro do Concello do Carballiño. Entón, a min iso non me parece xusto, porque se tú estás pagando impostos aquí, se estás traballando aquí, se lle estás dando a vida a Carballiño, estás aquí, entonces esa axuda pasa de ser unha axuda dun negocio local a axudas a persoas locales. Entón, non o vexo xusto.